ou celebra, eu xa non sei como decilo, aplaudindo cas orellas unha presunta volta de Fenosa a este país, a recuperación da galeguidade de Fenosa. Eu, por decirlo de alguna maneira, esta situación que acaba de celebrar o señor Núñez Feijóo dicindo que recuperamos a galeguidade de Fenosa é tanto como se Sarkozy viñera a decir que Walt Disney é francesa porque ten un parque temático en París. Incompetencia, indolencia, ineficacia, propaganda e ao final o resultado absolutamente desastroso.